Bueno, en principio vamos a hacer fondo, van a ser aproximadamente entre 190 y 200 kilómetros. David, ¿queréis que os demos una bomba y una cubierta y tal? Vamos nosotros para adelante, para vosotros vais tranquilos. Ponte aquí delante y nos llevas para adelante. ¿Sí? ¿Queréis que os lleve? Vale. Los que nos van tirando ahora do grupo, que son os que van máis cómodos, porque non teñen a resistencia ao aire. Ao ter o aire de cara, pois sempre tens que facer máis esforzo, non? Para poder superar esa resistencia ao aire. Os que van a roda, pois eso xa non o teñen, esa resistencia ao aire non o teñen, entón van moitísimo máis cómodos. Cuidado con el cable. Pero sobre todo es poder chegar ao máis alto e tanto que sexa unha etapa de montaña, poder colocar e levar hasta o teu escalador, o mellor, o máis cómodamente hasta ese final en alto, como se é unha etapa llana que poderes levares ao sprinter e colocalo, deixalo ben situado nos últimos metros para que ele pode sprintar e poder gañar a etapa, ¿no? Entonces, eso todo é labor de equipo, lógicamente. Dices que si chegamos así ao hotel. Mas son un montón deles, poder levar unha media un pouco tal. Faz un relevo de 5 km que se dura 10 minutos cada relevo e polo menos sube un pouco o ritmo, non vai así, porque se van baixando vas sin dar pedales, pois atrás xa ves que ir frenando. Quen é o do gorro vermello? Serafín. Serafín. A ver, alguén me escoita aí adiante o que? Vamos a ver, hai que subir este un pouco o ritmo, cando parece que vaya tirando temos que subir un pouquiño o ritmo, porque se non vamos sacando unha media de 26 por hora ahora mesmo, unha media de cicloturista. Comentas cousas da temporada, de, bueno, quen vai estar nunha volta, en outra, faz un pouco un programa de todo, un pouco os objetivos tamén do equipo, son cousas que son necesarias e que se teñen que facer en este tipo de concentracións, non? Pero ahora se dá máis gusto velos. Home, claro, ahora se va mellor, ahora sí. Aí aburridos aí. Vale, os que van tirando vanse de rodas, xa. Fruta pasado? Sí, dame fruta. Fruta. Pues pode ser, Quizá mellor. Me fruta aí. Sí. Cuando me dieron la noticia de pasar o Carpi nunca, es decir, o menos que te pensas estar aquí a sufrir. Esforzo, sacrificio e por encima de todo tenche que gustar moito, porque se non che gusta realmente o ciclismo nunca vas a sufrir o que tens que sufrir encima da burra, porque tens que sufrir como un can. Como non sepas sufrir non vas a ningún lado. Hai un grupo de 10 corredores que se están a un nivel ahora bastante alto, outros van máis lentos, no caso de Marcos Serrano, de Eladio Jiménez e Santos González, que Isidro Nozal va un poquinho máis tranquilo. Marcos, sí, acabo de decir Marcos. En principio máis fuertes de cara a este principio de temporada, pues van a ser esos dos, Ezequiel Mosquera e David García. Os meses, digamos, non? Un pico de forma que chamamos aquí, que é onde ten que estar, digamos, ben. Cada un sabe que nesa temporada que según as directrices do equipo, pois que tens que chegar ben. Se os que teñen que preparar ao principio, pois supónse que aquí teñen que estar medianamente fuertes, non? Despois, dependendo, tamén para Mallorca queda un mes, non? Ou un mes non, pero 3 semanas. E daqui para lá, pois podese mellorar ou hasta empeorar, ¿no? Y la verdad que hemos hecho 210 y con lluvia estamos reventados.
Yo por lo menos, hablo por mí. Uf, na miña vida cheguei tan cansado. Ya por aí nos últimos 10 kilómetros xa miraba doble. Xa... falta de comida, que mal viña. Entre a velocidade, a chuvia e todo, que viña. Que cando se chega cansado, canto máis tempo descanses, mellor, porque a vida de deportista é corta e hai que saber cuidarse. De momento ainda quédame moito por aprender. Estou empezando cos entrenamentos con eles e todo bastante ben. Pero tamén a xente nova ten que ser bastante avispada de mirar os veteranos, e non só os veteranos do seu equipo, os demais, as cousas que se fan, entrar neste mundo do profesionalismo. Que este tranquilo. Que este tranquilo, non se coma a cabeza, que faga as cousas ben, que entrene o que ten que entrenar e sobre todo que despois cando chega ás carreiras que deixa pel na carretera por ele, polos compañeros, cando tiña que traballar polos compañeros. É importante facer grupo, pero a verdade é que é un pouco agobiante estar 12 días aquí. Chega un momento que días como se pasan rápido, que te chegas tarde de entrenar e tal, pero outros días de 2 ou 3 horas estás toda a tarde aquí que non sabes nin que facer, o sea. Se bota un pouco de menos. Tamén. Sí. Botas en falta. Pero bueno, hai que estar aquí e aguantar. Habrá momentos da temporada que se botará máis tempo fora da casa, cando se enlacen 2 voltas seguidas ou cando a volta a España, por exemplo. É o que hai cando se está neste mundo. Sí, pero a competición sempre lo bueno que a competición pasa sempre máis rápido, como estás con máis en tensión, tal, con adrenalina de competición, chegas a masas e tal, pasa rápido. Nos días que levamos aquí é positivo, tanto chama a atención, ademais, positivamente o dos 4, é dicir, o teo de David Zabal, ainda que David Zabal tampouco se non puido ver tanto polo tema da lesión do esguince que tuvo no tobillo, pero de Serafín e de Rabuñal, que estades moi ben, é dicir, estades moi ben, eu pensei que vos iba a costar máis, e iso señal inequívoca de que fixestes as cousas ben na casa. Simplemente me parece que me querías facer algunha rectificación, a ver se podíamos cambiar algunhas carreiras, non? Sí, bueno, básicamente máis que nada era ao principio. Sí. Habíasme dito motivos de estudios, sí. O tema de que tes exámenes, non? Sí, que me coincide con un examen aí que volta a Mallorca, entón, pues prefería ir a seguinte que a Andalucía. Non hai ningún problema, sabes que vamos a intentar pois axudarte, porque creo que é unha parte importante. Eres o Benjamín do equipo e tes moitísimos anos por diante, esperemos que teñan moitísimos anos por diante, por lo tanto non temos tampouco por que apurar. En teoría hai uns líderes, e digo, exemplo de Marcos, de Ezequiel concretamente, que é o que vai empezar dos que teñen máis experiencia a principio de temporada en Mallorca, en Valencia, que vai a ser un pouco líder do equipo. Os pronósticos no ciclismo non valen, porque teñense que dar un montón de circunstancias para que todo che salga ben, non é? Pero bueno, expectativas, pois facer un bo principio de temporada, podendo ser disputando algunha general, que é o que o equipo espera un pouco de min no principio. Necesitase moito traballo, moita sorte, porque podes estar ben e non gañar unha carreira, e un día que dices ti, estou reventado, hoxe non vou a facer nada, ese día de repente miraste adelante con posibilidades de gañar. O sea que eso é moi difícil. A competición sempre, en todas as temporadas, sempre hai unha ansiedade porque empece, non? Levas un traballo de moitos meses e... Claro, xa levamos 3 meses de inverno entrenando traballando, e sempre tes ganas de que chegue a primeira carreira. Notas aí algo, unha contra, pero está algo cargado. La verdad que no, está muy cargado. Sí.